Eso es algo especial, ¿eh? Ningún secreto. O secreto é a punteira que sabe cando lle está boa e cando non. Cando ten o seu toque especial. Pero non sabe preparar. No. O propio sitio é o do Carballeño. Non hai mar, pero o propio sitio, as punteiras son do Carballeño. Porque xa no monasterio de Ouseira, non sei se tú conoces, alá en Carballeño, en Cea, aí é onde fixeron ino o primer pulpo de toda Galicia. A ver, dígame así, baixinho, cal é o secretinho? Tenho que ferva a água ben. Ao estar fervida, colle pulpo e mete. O pulpo fresco, que este água ben fervendo. Quente, sí. Quer dizer, pero que ferva. Meto o pulpo ali. E ao ferver, ten 20 minutos. Sí. Que ferva os 20 minutos. E apaga, e deixa como 10 minutos reposar e xa está. Peñón. E despois, que hai que botar? Un bo aceite, nada, de oliva... Nada, xa hai que botar o sal,